Ola, o meu nome é Lucía Fernández Cuíña e voltamos cos booktubers, desta vez co novo libro de Carlos Negro chamado Aplicacións instantáneas. Este libro amósanos dous puntos de vista. Por unha banda, temos 4 personaxes de diferente personalidade que cada un amósanos da súa maneira como el ve as cousas e, por outro lado, vemos como ese conxunto de personaxes, ao final, o único que buscan é o mismo, que é loitar polos dereitos das mulleres e dos que eles ven como defectos que están implantados na sociedade de hoxendía que queren cambiar. Este libro non conta unha única historia, senón que conta a historia de miles de persoas que, agachados tras unha pantalla ou dun pseudónimo, loitan basicamente para a unidade de ambos sexos en enfrontamentos para así todos poder loitar por unhos dereitos ou por todo o que merecemos. Podería decir mulleres, pero non sería sincera, xa que penso que todos e todas loitamos, unhos máis, outros menos e outros nada, e esos son os que deberían cambiar. A verdade é que, na miña opinión, este libro está moi ben orientado, xa que libros como este, aunque parezca mentira, a día de hoxe son moi necesarios. E, sobre todo, toda a literatura, toda unha simple publicación en Instagram ou a opinión dun influencer inflúe en toda a sociedade, xa que eso vese reflectido, sobre todo, nas folgas, como a do 8 de marzo. Nesas folgas nas que de verdade se ve quenes somos, como queremos ser e como queremos ser tratados e tratadas e todo o que imos loitar para conseguilo, porque son os nosos dereitos. A verdade é que é moi duro pensar en no necesario que son todas estas folgas a día de hoxe, pero son cousas que conseguiremos cambiar. Porque ao final o único que pedimos é que estas historias, estos sucesos que vemos todos os días nas noticias, ao final acaben sendo simples historias de medo que só quedan nun libro, que como moito unhos mozos se queiran acabar disfrazando deles en San Maín, pero que aí se queden nese día e nesa historia na que o medo de verdade está permitido. Un poema que me pareceu moi curioso do libro é que é para ti un poema. Ahora mesmo vou decir que é para ti a poesía, porque, basicamente, para min a poesía é esa arma de destrucción que é como as palabras. Esas que pensamos que non, pero que son as que máis doen. Son esa puñalada ao corazón que vai directa a el e que queda aí cravada. Coa poesía somos máis fortes, somos capaces de recompoñernos ao mesmo tempo de facernos trinchas. Coa poesía somos todo e ao mesmo tempo nada, porque coa poesía somos quen nos queremos, porque somos ese todo e ese nada que ao mesmo tempo necesitamos. Xa para rematar, só quero deixar claro que dá igual cal dos perfiles sexas, ou sobre todo se non eres como ningún, dos que Carlos mostra no seu libro. Basicamente porque, aunque son unha influencer, eres perfecto tal e como és. Basicamente porque, aunque te botes 20 kilos de maquillaxe enriba ou mesmo ningún, se che gusta a roupa apretada ou frouxa, dá igual, xa que eso non define quen eres. Ao final, só acaba sendo unha capa exterior que todos temos e que cada un a pon como quere ou como pode, porque o interior en realidad é o que deberíamos ter en conta, porque nin a maquillaxe, nin a roupa, nin mesmo estar depilado ou non, debería valer quenes somos. Porque eu, depilada, sin depilar, usando roupa frouxa ou usando roupa ceñida, vou deixar de ser quen son, porque sempre vou ter a mesma mentalidade, ese pensamento que me caracteriza, porque son así, natural, tanto que deberíades ter medo. Só quero rematar o meu booktuber dándolle as grazas sobre todo a Carlos, pero tamén a todas as persoas que escriben e que loitan para facernos coñecer o que de verdade lle deberíamos ter medo, porque é peor perder de ser quen somos a ver unha fantasma, xa que nós somos o único que de verdade nos fai vivir.